Si, así é, listas da garda, obras que non saen e traballos que non se dan feito. Esta situación actual que nos atopamos agora en canto á montaxe de andamios, por eso nos hoxe viñemos ata Ourense, onde unha empresa como a de Venerando que se atopa aquí montando un andamio. Moi bo día, Venerando, como estamos? Ben. A ver, como é isto de unha montaxe dun andamio como este? Nada, unha montaxe vense medir, miras o despiece que che fai falta, deixase todo ben nivelado e o resto é ensamblar como se fora un puzzle. Igual, e para montar un andamio como este que estamos aquí a ver nas nosas pantallas, cantos días nos fan falta? Este en concreto en 2 días debería estar feito. Tendo en conta a man de obra que temos agora traballando, non? Claro. Cantos sodes hoxe aquí? E que 4. 4 persoas. Claro, e agora notamos que falta esa man de obra. Que está a pasar? Pois non sei o que está a pasar, pero a xente máis nova non tira por o profesional, entonces creo que non sei por o que é, pero cada vez hai menos xente que quere dedicarse ao profesional. Que necesitamos para dedicarnos a montar andamios como estes? Nada, pois ter un pouquiño de constitución física un pouco tal e pouca cousa máis, e ter os cursos, claro. Hai que facer ese curso, non? Sí, uns cursos específicos xa para montaxe de andamio. E claro, isto de dicirnos que montar un andamio é como facer un puzzle. O importante é ter unha base, non? Sí. Facer a base que é o máis difícil, poder dicirlo así. Correcto. E logo é ir ensamblando. Despois ensamblando, é para desmontar o inverso, hai que ir desensamblando, pero o procedimento é máis ou menos o mesmo. Ti apuntabas a que falta ese relevo xeneracional un pouco para que haya remuda e poder seguir con traballos como teus. Sí, bueno, no noso creo que en todo o sector da construción creo que pasa o mismo. Claro, porque, vamos a ver, ti imagínate que eu preciso, pois eso, reformar unha fachada que é agora o boom, non? Sí. A que vos dedicades vos? Nos nada, especificamente montar andamio solo. Pero sobre todo para que tipo de traballo? Para reforma de fachada, o sea, para restauración da fachada ou para cambiar cubiertas, para facer a protección da cubierta. E ti imagínate que eu eso, que quero reformar a fachada da miña casa. Sí. Canto tempo teño agora que esperar para que me veñades a montar un andamio? Xa che dixen 2 meses aproximadamente, nestas épocas, na época do verán. No inverno é menos, pero no verán... E outro tema, cando remata a obra, canto teño que agardar para que mo desmonten? Home, menos, pero tampouco, porque claro, vamos compaginando según se o montaxe, pois o desmontaxe daría un mes aproximadamente, que é o que ven tardando en facerse unha obra deste estilo. Pois xa ben, compañeiros, moitas gracias, Venerando. Esta situación que nos atopamos actualmente en canto á montaxe de andamios. Quedo aquí a botarlle unha man, compañeiros. Bota, bota, padín, porque, madre mía, menudos tempos se manexan, querido Bernardo, co tema obras e co tema andamios, concretamente, non? Sí, teremos en conta que influen factores como o tipo de andamio, canto tempo o alugaremos ou o clima. Se hai moi mal tempo, agardaremos máis pola montaxe e desmontaxe. Como dato salientable, en cidades como a Coruña, Vigo ou Santiago, hai empresas, dependerá un pouco do evento ou da obra concreta, nas que a espera vai dende varias semanas, como vimos de escoitar, e pode chegar aos 2 anos, se é un andamio instalado noutra obra e hai que esperar para reutilizalo. E sobre o prezo, pois atopamos andamios tubulares con forma de tubo entre 6 e 12 euros o metro cúbico por semana. Hai nos motorizados entre 200 e 400 euros o metro cúbico o día, ou torres móviles de aluminio dende 20 euros o día para alturas de 1 metro. Así que se están planificando obras na fachada, mellor xestionalo con tempo e con calma. Con tempo e con moita paciencia, non, María? E a ver, di 2 meses de espera, pero é que 2 meses xa case nos pasa o verán, e despois o problema é que todos queremos o mismo. Agora, ven o bo tempo, queremos retellar o tellado, queremos pintar a fachada, entrou nos humedad pola parte de atrás, venme mirar o aquelo, e somos tantos a pedir no bo tempo que, claro, a cousa se desborda. Pois, Pepo, seguimos repasando aquí sectores, seguimos dando ideas, non será por... Hai xente para traballar, esa é a máxima. Esa vai ser a camiseta. Pero eu aquí agora quería facer tamén un chamamento a todas esas obras que en algún momento xa empezaron, montouse o andamio para facer a obra paralizouse e o andamio ali segue, porque esta técnica que se utilizou en tempos para que os andamios que non son moi estéticos non estiveran á vista, e pois puñan unhas lonas por enriba impresas como con cadros e con obras de arte e tal. Tardou en chegar aquí, Tardou en chegar, pero agora está. Oiches, pero chegou para non marchar, porque sigue aí, e a obra non hai. De eso de por publicidade, digamos, nos Sí, pero o que non é negocio, o que non é negocio se tes un baixo comercial, Claro.
levantan o andamio con debuxo sen debuxo. Pero e logo aí non che... E logo chega o Concello e pasa os impostos religiosamente, sin descontarse un patacón. Pero é fundamental, o sea, o tema dos andamios requiere dunha seguridade excepcional, é dicir, porque moi inseguros están mal montados, co cal... Pero vamos a ver, pese a que haxa que esperar, o mellor sempre contactar con expertos e con profesionais para a montaxe de andamios. Esa é a realidade, porque se non poden pasar desgracias que, dende logo, ninguén quere. Bueno, pois outro sector onde precisan man de obra, que lle contamos aquí no termómetro,